pois eu creo que son dúas obras importantes para este concello, para os residentes que vivimos aquí, pero tamén ten outra, para nós outra cuestión importante, non, que son moitos os ciudadanos de outros concellos de arredor, de outras, basicamente incluso da cidade de Pontevedra, que desfrutan dese entorno natural como é a Ensenada da Seca, o paseo de toda a zona de Lourido, e o Parque de Costa Giraldes. Pois sempre foi unha aspiración nosa de conectar toda a nosa costa, como mínimo desde a Barca, desde a zona da Barca hasta Combarro, e iso é unha aspiración que non desistimos dela. En xaneiro de 2016, o Pleno da Corporación Provincial aprobou un decálogo de criterios de actuacións nas estradas provinciais, que viña a ser un cambio, un xiro de 180 grados respecto do que se viña facendo ata ese momento nas estradas provinciais ao que este novo goberno quería facer. Fixemos máis de 52 entrevistas con representantes dos concellos, nos cales nos transmitiron as demandas que había que facer na rede de estradas provinciais. A estrategia se sustentaba ou se agrupaba fundamentalmente en tres piares, non? Que é a procura dunha mobilidade segura, a procura dunha mobilidade sustentable e a procura dunha mobilidade inclusiva. Pero realmente estamos a presentar non un proxecto concreto e hallado, sino unha actuación bastante global, de bastante visión urbanística do concello, e é unha mellora da mobilidade peonil en todo o que, bueno, pues eu diría todo que a zona de Campelo, desde o Porto hasta a entrada ali en Lourido, ¿no? Entón, o que fixemos é un proxecto moito máis razonable, moito máis adaptado a esa realidade urbanística que hai neste concello, e que basicamente contempla que unha senda de 2,50 en todo aqueles tramos que sexa posible, e onde sexa posible o que se vai a facer é colocación de plataformas únicas nos cales se vai a convivir o que é o tránsito dos vehículos e das persoas. Este proxecto de 602 é un tramo de 420 metros de lonxitude e ten un orzamento de máis de 500.000 euros, que se financia cun 70% da Deputación de Pontevedra e un 30% que é o Concello de Poio. O segundo proxecto da 601 é a senda de 50, por suposto, hai dúas plataformas únicas, 5 reductores de velocidade, 10 pasos de peón sobrelevados, a velocidade máxima de 30 km/h, é unha actuación de toda a estrada de 1,8 km, máis de 1.900.000, inicio das obras inmediato, e aquí as obras demorarán máis porque, bueno, a obra de máis importe que son 12 meses. Aparte diso, o proxecto, o convenio tamén conleva a transferencia desta estrada ao Concello. Hoxe é un día histórico para Poio. Repito, hoxe é un día histórico para Poio. Dende a Deputación de Pontevedra nos sentimos felices, alcalde, Chelo, Gregorio, goberno de Poio. Nos sentimos felices de formar parte deste día histórico. Esta é unha demanda que venden de 1995. Sumen vostedes. Cantos anos leva o Concello de Poio, o seu alcalde e os concelleiros do goberno reclamando unha actuación nestas infraestructuras provinciais. Entramos no goberno da Deputación en xullo de 2015. En xaneiro xa estaba o modelo de mobilidade, de seguranza, de accesibilidade universal, de embelecemento tamén dos nosos povos que tanto teñen que ofertar. Brindamos de forma simbólica por esta gran obra. Era a nosa obriga e estamos encantados de cumprir coas nosas obrigas. Eso fan as boas e os bons gobernantes.